extraordinario hoxe 20 de outubro e o primeiro punto é a aprobación se procede da acta da sesión celebrada o 13 de outubro de 2025. Vai por unanimidade. Vamos pasar á votación, entonces. Aí está. Queda aprobada a acta por unanimidade. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 2. Proposta da Alcaldía de aprobación definitiva da expropiación forzosa polo procedemento de tasación conxunta de terreos afectados polo proxecto de expropiación do Camiño do Castro na parroquia de Dorrón. Señor secretario. Na Comisión de Urbanismo do día 15 de outubro se determinou por maioría absoluta, votos a favor do Grupo Municipal do Partido Popular e a abstención dos restantes, a seguinte proposta da Alcaldía que se propoñe ao Pleno para a adopción do acordo. Primeiro, estimar a alegación formulada por doña Irene Casaldaliga Bernárdez, don Víctor Casaldaliga Bernárdez e doña Rosa Bernárdez Pereira no tocante a valoración de superficie expropiada da parcela con referencia catastral 9947808NG 1994N0001AM e elementos constitutivos afectados, desestimando as restantes solicitudes realizadas polas razones indicadas no informe dos Servizos Técnicos Municipais de data 10 de outubro de 2025, do que se remitirá copia xunto coa notificación do presente acordo. Segundo, estimar a alegación formulada por don Segundo Gómez San Martín no tocante a valoración da superficie expropiada da parcela con referencia catastral 9845801NG 1994N001UM e elementos constitutivos afectados polas razones indicadas nos informes dos Servizos Técnicos Municipais de data 14 de outubro do 2025, do que se emitirá copia xunto coa notificación do presente acordo. Terceiro, aprobar definitivamente o proxecto de expropiación polo procedimento de tasación conxunta de terreos no Camiño de Castro en Dorrón presentado polo enxeñeiro de Caminos, Canais e Portos, don Ángel Colsa Lloreda, o 10 de outubro de 2025. Cuarto, notificar o presente acordo aos interesados propietarios e titulares de bens e dereitos que figuran no expediente, conferíndolles un término de 20 días durante os cales podrán manifestar por escrito a súa desconformidade coa valoración fixada no expediente aprobado. Se os interesados non formularan oposición á valoración no citado prazo de 20 días, entenderase aceptada a que se fixa no acto aprobatorio do expediente, entendéndose determinado o prezo xusto definitivamente e de conformidade. Quinto, trasladar o expediente ao Xurado de Expropiación de Galicia para a fixación do prezo xusto no caso de que os interesados manifesten a súa desconformidade coa valoración contida na folla de aprecio. Moitas gracias, señor secretario. Señora Deza. Bo día a todos e a todas. Bueno, como acaba de indicar o señor secretario, como comentamos xa na previa Comisión de Urbanismo, isto tratase dunha aprobación ou dunha posta en coñecemento dos escritos de alegacións dos propietarios das parcelas que se atopan no Camiño do Castro. Como ben saben, o Concello ten dentro do Plan Concellos unha proposta de renovar esa vía do Camiño do Castro. Estas dúas parcelas que pretendemos expropiar e que chegamos a acordo no xustiprezo, que dá fixado nos termos que presentan os alegantes, tratanse das dúas parcelas do inicio da vía do Camiño do Castro. A xustificación da expropiación ben derivada do propio planeamento. Como ben saben, o propio planeamento determina que esa zona está destinada a sistema viario, polo tanto, propoñemos hoxe aquí a aprobación destas alegacións e a aprobación definitiva da expropiación forzosa para adquirir eses terreos que son necesarios para a realización dese proxecto. Nada máis. Moitas gracias, señora Deza. Señor Leiro. Sí, bo día a todos e a todas. Estamos de acordo na necesidade, imos a votar a favor, xa que valoramos moi positivamente que se tiveran aceptado todas as alegacións da familia. Moitas gracias, señor Leiro. Señor Otero. Bos días a todos e a todas. Bueno, o Grupo do PSOE lamenta que non se pudera haber chegado a un acordo entre os propietarios dos terreos, pero así evitamos a expropiación. Pero en vista de que non existe outra posibilidad, estamos de acordo con ela. Valoramos positivamente que se hayan tido en conta as alegacións que presentaron os propietarios dos terreos. Nós tamén queremos dicir que comprendemos a urxencia deste expediente,
debido a non perder as subvencións, como dice vostede, do Plan Concellos da Diputación. Pero sí queríamos que no futuro se poida levar a comisión en tempo e forma e non con menos de 24 horas, como aconteceu neste caso. Quede claro. Nada, finalmente sí que lle reclamamos que o Concello manteña esta posición de dilixencia e transparencia con noutras accións do rural, que sabemos que hai algunhas que levan anos sin poder realizarse, e que así sería bo para todos os veciños e veciñas de Sanxenxo. O noso voto vai ser a favor porque é bo para os veciños de Dorrón e, sobre todo, para os do Camiño do Casal. Nada máis, gracias. Moitas gracias, señor Otero. Sí, señora Deza. Simplemente aclarar que, obviamente, o Concello intentou previamente o acordo entre os propietarios para non chegar ao tema da expropiación. A expropiación chegamos porque non hubo acordo. E simplemente dicir que, bueno, isto xa foi aprobado inicialmente en marzo, este proxecto de expropiación foi aprobado en marzo, estuvo sometido á exposición pública. E, bueno, entendemos que este proxecto xa era de sobra coñecido por todos os membros desta corporación. Non creo que fora unha cousa con tanta premura como indica o señor Otero, pero, bueno, indicar non obstante que entendemos que ese acceso gaña moito, o proxecto gaña moito adquirindo estes dous terreos, porque desa maneira abrimos moito máis o Camiño do Castro a PO 308. Nada máis. Moitas gracias, señora Deza. Moi ben. Un punto con menos de 24 horas previas a comisión. Nada máis, simplemente que non se tome eso por normas. Nada máis, Moi ben. gracias. Moitas gracias, señor Otero. Entón, pasamos á votación. De acordo, pois vamos a pasar á votación do punto número 2. Queda aprobada por unanimidade. Moitísimas gracias. Pasamos ao punto número 3 e último, que é proposta da Alcaldía para cambio de cualificación de sistema local de espazos libres e zonas verdes a sistema local de equipamento dotacional múltiple na Rúa das Cunchas en Sanxenxo. Señor secretario. Na Comisión de Urbanismo, día 15 de outubro de 2025, neste punto, se determinou favorablemente por maioría absoluta, votos a favor do Grupo Municipal do Partido Popular e abstención dos restantes, a proposta da Alcaldía que se somete ao Pleno Municipal. Primeiro, modificar o uso previsto no PESON para a parcela con referencia cadastral 52476-703NG 1974N0001XU de 1.850 metros cuadrados de superficie, cualificada como Sistema Local de Espacios Libres e Zonas Verdes, ZV-63B, pasando a ter cualificación urbanística de Sistema Local de Equipamento Dotacional Múltiple. Segundo, publicar o presente acordo no DOGA o haber o disposto no artigo 62 da Lei do Solo de Galicia, 82. Terceiro, remitir o presente acordo da Dirección Xeral de Urbanismo da Consellería de Vivenda para os efectos da súa inscripción no Rexistro de Ordenación do Territorio e Planeamento Urbanístico de Galicia. E cuarto, dar traslado o presente acordo aos departamentos municipais con competencias na materia que resulten afectados. Listo. Muchas gracias, señor secretario. Señora Deza. Ben, bueno, como ben saben, esta zona verde, a zona verde que todos coñecemos como a zona verde Rocafort, foi expropiada polo Concello por Ministerio de Lei, unha parcela que, como que ben saben, está cualificada como zona verde e que ten, ao noso entender, un carácter moi residual, está enclavada entre edificacións de moita altura, é unha zona verde que non ten perspectiva de resultar unha zona verde atractiva. Polo tanto, consideramos que para o uso dos veciños sería moitísimo máis beneficioso ter aí un equipamento que todavía está por determinar que tipo de equipamento pode ser, se un equipamento social, un equipamento para uso de xóvenes, para uso de maiores, todavía iso está por determinar. Este é o primeiro paso que hai que dar para poder transformar esa zona verde en equipamento. Esta é unha previsión que ven, obviamente,
regulada na lei autonómica e, polo tanto, propoñemos hoxe aquí a transformación da zona verde en equipamento. Nada máis. Moitas gracias, señora Deza. Señor Leiro. Sí, esta é a famosa parcela de 14, 15 millóns de euros que lle costou aos veciños e veciñas. E hai que dicir que está calificada de zona verde porque vos a calificache desde de zona verde. No grupo municipal do BNG sabemos que reducir zonas verdes nunha zona urbana é reducir calidade de vida nesa zona urbana e que non teña un uso, que non se lle este dando un uso agora non é razón para un cambio de zona, só denota unha mala xestión dese terreo, non denota unha necesidade de cambio de calificación. E máis, para un cambio de calificación dunha zona verde a outro tipo de zona, como esta de servizos, é necesario especificar que servicios se lle vai a dar, concretar que servicios se lle vai a dar, cousa que non están facendo, e tamén demostrar que ese uso que se lle vai a dar, ese uso concreto que se lle vai a dar, non hai outro sitio para poder darllo. Decía a señora Deza que este é o primeiro paso. Non, o primeiro paso é dicir que uso se lle quere dar. Algo que non está distraendo aquí. Vos decides, hai que cambialo de cualificación. Para que? Xa se verá. Non. O primeiro paso é dicir que é o que queredes facer aí. Porque isto denota, esta necesidade de cambiar de cualificación, denota unha necesidade que tedes vos de cambiar de cualificación para algo que tedes pensado para ese terreo. E non traelo aquí ao pleno é a enésima demostración de falta de transparencia deste goberno. Se tedes pensado un uso para ese terreo, dicide cal é ese uso e nós votamos se xustifica este cambio ou non. E máis, deberíades demostrar que ese uso que queredes para ese terreo non se pode facer xa no outro lado para xustificar un cambio de zona verde. Nun goberno honesto e leal cos veciños, os que forman ese goberno son políticos que saben que a política é chegar a acordos e negociar, e que é transparencia e contarlle aos veciños que se vai a facer. Cando nós estivemos aquí no goberno, chegamos a acordos cos antigos propietarios desta finca para pagar 3 millóns de euros por esa finca. 3 millóns. Eso se consigue con políticos honestos e leais que saben que a política é negociar e chegar a acordos. E non cun goberno como que temos aquí agora, cun alcalde que presume en pleno berrando que el non negocia con ninguén. Porque iso foi o que fixo, demostrar aquí o seu orgullo de ser alguén que non negocia con ninguén. E o resultado é que, ao final, os veciños, tendo de alcalde a un político que non negocia con ninguén, pois teñemos que pagar 14, 15 millóns, unha cifra que non sabemos exactamente cal é. Nos pedimos un informe á intervención sobre canto nos costou a todos os veciños esa finca e o señor alcalde non deu permiso para entregarnos ese informe. Outra mostra máis da falta de transparencia e de lealdade cos veciños. Non quero alongarme moito máis, nos imos a absternos neste punto porque sí que queremos que ese terreo sexa de utilidade para os veciños, xa que nos costou 13, 14, 15 millóns a saber. Moitas gracias, señor Leiro. Pasa que non é o momento de entrar en un debate, pois aí vai contestar a señora Deza, pero fai cada afirmación aquí. Dame pé a min a facer aquí agora unha intervención que estou convencido de que os veciños que están... Non o vou facer por respeto a outra cosa. Señor Otero, ten usted a palabra, non se preocupe que hai tempo para todo. Non se preocupe. Moitas gracias. Bueno, o Grupo Municipal Socialista considera que o cambio de cualificación que se propón é legal porque ven amparado polo artículo 42.5 da Lei do Solo de Galicia. Pero a nós non só nos preocupa a parte legal e xurídica, o que máis nos preocupa é saber a que se vai a dedicar este terreo, porque o Goberno non aclara a que se vai a aclarar, ou polo menos nós non sabemos. Estamos falando de emplear unha parcela que está considerada como zona verde, pasala a equipamento dotacional múltiple, pero sin un proñecto coñecido, sin unha xustificación para facer este cambio por vía de urxencia. Por lo tanto, si queremos lembrar que o artículo 75 do Regulamento da Lei do Solo de Galicia di ben claro que as dotacións deben de ser
para servicios públicos, sean... Está claro, con fins educativos, é para que non derivemos que haya unhas futuras modificacións de cualificación que poidan dar lugar a outras urbanizacións, etc. Por aí van os tiros. Nós non nos opoñemos a que un terreo que lle costou aos veciños e veciñas de Sanxenxo máis de 13 millóns de euros pola nefasta xestión da operación que se fixo co tema das cunchas, non nos opoñemos a que se faga un proxecto social de acordo con isto. O que sí lle pedimos é que nos digan exactamente que é o que queren facer e lle pedimos a este goberno municipal que faga un compromiso público de que o mantendrá como equipamento dotacional, que non vai a facer futuras modificacións que poidan dar lugar a outras actividades urbanísticas. Entonces, mentre non se nos presente un proxecto adecuado e aceitado a isto, o noso voto vai a ser en contra. Pero queremos deixar ben claro que este voto que vai en contra responde únicamente á falta de transparencia e de que haya un proxecto que nos diga exactamente o que queren facer. Nada máis, gracias. Moitas gracias, señor Otero. Señora Deza. Bueno, xa acaba de indicar o señor Otero, non? Ben recollido no artigo 42.5 da Lei do Suelo de Galicia, polo tanto, efectivamente, é perfectamente legal cambiar unha zona verde para uso de equipamento. De feito, esta previsión non viña contemplada na lei con anterioridade á Lei de Medidas do ano 21. Foi no ano 21 cando se incorporou que as zonas verdes efectivamente se podían cambiar a equipamento. Anteriormente solamente se podía cambiar un equipamento dun uso a un equipamento de outro uso, pero desde a aprobación da Lei de Medidas do 21 sí que se permite ese cambio de zona verde a equipamento. De feito, hai numerosos concellos que fixeron este cambio, de feito está recollida na propia proposta de resolución, concellos que son de todos os cores políticos, vou a nombrar algún, porque está o Concello de Coristanco, o Concello de Carballo, o Concello da Coruña, o Concello de Carballiño, é dicir, hai varios concellos que xa adoptaron acordos neste senso de transformar zonas verdes en equipamentos. Por que consideramos que é mellor transformar esta zona verde en equipamento? Pois, bueno, acabo de explicarlo anteriormente. É unha zona verde totalmente residual. Cando se desenrole o PI 13, vai haber unha ampla zona verde no ámbito do PI 13 e consideramos que é moito mellor nesta zona transformar en equipamento para uso de todos os veciños. Pero, mire, o señor Leiro aquí fixo dúas afirmacións que son falsas. A primeira, dixo que é unha zona verde porque a calificamos nós. Mentira. Isto era unha zona verde que xa estaba contemplada nas normas subsidiarias. As normas subsidiarias son do ano 90, que eu sepa, no ano 90, o alcalde ou o goberno que estaba aquí non era quen gobernaba neste concello. Despois, a posteriori, cando se aprobou o plan xeral para intentar adquirir esa zona verde, foi cando se fixo a adscripción a un solo urbanizable, que foi isto o que despois derivou na sentencia que todos xa por todos coñecida. Pero non é certo que fora un goberno do Partido Popular que incorporase isto no plan xeral. E outra afirmación que dixo que tamén é falsa, que ustedes chegaron a un acordo para pagar 3 millóns á familia. Falso. O primeiro, falso. E se vostede considera que iso é certo, ensine aquí, diante de todo o mundo, ou ensine a min, ou ao alcalde, ou quen queira desta mesa que estamos agora aquí, ese acordo, porque eu non vin nunca ese acordo. É máis, unha das primeiras reunións que hubo no Concello cando o alcalde recuperou a alcaldía deste Concello no ano 17 foi sentarse coa familia Rocafort, porque tamén no goberno que formamos no ano 17 formaba parte, como vostedes saben, o alcalde anterior, que estaba no cuatripartito, despois tripartito, e nesa reunión tamén estaba o alcalde anterior, estaba o alcalde aquí presente, máis a que está falando neste momento, coa familia Rocafort, co abogado da familia Rocafort, e falamos dese acordo famoso. O alcalde lles dixo, perfecto, o Concello pagavos 3 millóns de euros, desistide de todos os procedementos. Sabe que dixo a familia? Que nin de broma, que eles iban a continuar cos procedementos, porque sabían seguro que iban a gañar ou que iban a adquirir moito máis de 3 millóns de euros. A familia nunca, jamás estuvo disposta a chegar a un acordo co Concello por 3 millóns de euros. Nunca, nunca.
Eso escoitei no eu directamente. Eles o que querían era que nese momento se lles pagara 3 millóns de euros, pero despois continuar co procedimento e seguir reclamándolle ao Concello outras cantidades que non vou a nombrar aquí, porque incluso se falou de 47 millóns de euros. Pero, bueno, eso xa é unha cousa que queda no pasado. Vostede decía que reducimos a calidad de vida. Nos consideramos que é todo o contrario. Nos o que pedimos é transformar isto como equipamento para precisamente mellorar a calidade de vida dos veciños e veciñas de Sanxenxo. Un equipamento que sexa para uso de todos os veciños e veciñas de Sanxenxo. Non unha zona verde que é totalmente residual e que unha zona que está totalmente encaixonada entre edificios, moitos deles, cunha altura, por certo, isto tamén hai que dicilo, cunha altura que en ningún momento estaba acorde coas normas, no seu momento era o plan, perdón, do 59, que subiron a familia Rocafort, por certo, máis das alturas permitidas no seu momento polo plan de 59. Polo tanto, miren, nós o que queremos é darlle un uso que verdadeiramente redunde no beneficio de todos os veciños e veciñas deste Concello e para nada nós, neste momento, neste acordo, temos que demostrar que se vai facer nese equipamento. O que temos que facer é facer o paso de zona verde a equipamento e despois determinar para que vai ser destinado ese equipamento. E, por suposto, ese equipamento é un equipamento público e sempre será público. Eso, sen dúbida alguna, non se pode transformar ese equipamento en público e despois facer outras cuestións como decía ou deixaba caer o señor Otero. Nada máis. O señor alcalde non pasou polo que pode facer despois. A ver se Perdón, señor, terminou, señora Deza. Me imagino que quere intervir outra vez, non é que tal. Eu agora estou negociando, non, para que quede claro, porque este pleno, como é un pleno moi simpático, agora que sepan ustedes que estou negociando en secreto a venta da playa de Silgar. Eu, cando falei como alcalde, estou agora negociando a venta a un fondo árabe, para que vayan tal así, para que se metan con eso. Claro. Señor Leira, baños. Perdón. Simpatía que pagamos todos, con 13 millóns de euros, sí, señor. Simpatía para todos. Bueno, No, si temos que darlle as gracias. Temos que darlle as gracias. Tráteme de usted. Señor Leira. Trate de ti, tráteme de usted. Eu aquí, de respeto, haga el favor. tráteme de usted. No, non me trate de ti. Non lle podo permitir. Faga o favor, vale? E non empecemos xa a querer ser protagonista aquí sempre no pleno, vale? Teña usted un pouco de respeto. Estou pedindo respeto. No, respeto eu. Bueno, por favor, faga o favor. Bien. Señor Leiro. Gracias. Sí, decía a señora Deza que hai outros concellos onde se fixo, efectivamente, unha recalificación de zona verde a equipamento. E nós non dicimos que non sexa algo que non se poida facer. Non dixemos, na miña primeira intervención, non dixen en ningún momento que fora ilegal pasar dunha zona verde a unha zona de equipamento público. E o que dixen é que iso requería, na Lei do Solo de Galicia, no artigo 42.5, hai dous párrafos que exixen que se especifique que uso hai que facer dese terreo e hai que demostrar que ese uso non se pode facer noutro lugar. Iso é o que pedimos e o que denotamos nos que é unha falta de transparencia. Vos non veríades aquí a recalificar un terreo se non tiverades xa un uso decidido para ese terreo. Non se fai, vamos a recalificar porque despois xa se nos ocurrirá algo. Non. Si sabedes o uso que lle queredes dar a ese terreo, si é algo compatible con zona verde, un parque de calistenia ou do que sexa, podedes facelo xa, sen ter que recalificalo. Se vides aquí a recalificalo é porque non podedes facer iso que tedes pensado facer para ese terreo. É aceptarvos este cambio de calificación e darvos un cheque en branco para que podades facer cousas boas, sí, pero tamén cousas que non nos gusten. Non vamos a coller aquí e aceptarvos que fagades o que vos dé a gana con ese terreo. Así que as necesidades son concretas. Dixera, pois non, ata os 13 ou os 46 millóns que dicía vostede, ou 47, non sei, que fora un empeño da familia. O Concello pudo aceptar antes se non tivera recurrido e non teríamos chegado a isto. Faga favor, porque se me estou entrando nun tema que non minta desa maneira tan desagradable. A ver, porque se entrou nun tema que se me pon usted a mí. Pero te que somos aquí tontos nós ou que? Non, non somos tontos. Usted non dixo en campaña que non íbamos a pagar os veciños nin un solo euro por esa finca. Estou eu no uso da palabra, vale? Eu tamén. Non, usted ahora quito llevo a palabra e falo eu, vale? Dou yo outra vez se fai falta, de acordo? Vale. E non siga mentindo por ese lado. E vou non dicir claramente. Coa familia Rocafort explicou non ben a señora Zá. Chegouse a un acordo con eles o anterior goberno tripartito, vale? O cal eu suscribía cunha condición que non podían seguir litigando contra o Concello. Por que me decían os abogados e tamén o secretario do Ayuntamiento?
Se resulta que nós pagamos os 3 millóns e seguimos litigando, estamos dicindo ao xulgado que estamos de acordo en que sigan porque eso non chega, é para darlle como unha entrega a cuenta. Están de coña ustedes ou que? Pero que somos tontos aquí ou que? Entón, si existía ese acordo. Pero vamos a ver, xa dixo a señora Deza que sí, non hai ningún problema, pero tiñan que desistir de todo, non podían seguir pleiteando contra o ayuntamiento, señor. Eu non vou pagarlle un cheque a usted, e usted sigue pleiteando contra mí, pero son tonto ou que? Usted quen quere facer tonto? Ustedes o que non teñen é nin idea de ninguna cousa, nin idea, vale? Nin idea. E se miraran o expediente, ven ustedes que incluso este goberno, bueno, o anterior goberno, cambiou o abogado que estaba defendendo ao Concello, vale? E admitirnos no Supremo a trámite, vale? E agora podía explicar máis cousas que non vou explicar aquí. Non vai usted ni nadie, xa lle digo claramente, a defender este Concello Escarte como defendo eu, vale? Nadie. Non hai nadie. Nadie. Ningún euro, ningún solo euro. Dixo vostede en campaña que íbamos a pagar por ese terreo. Claro. Ningún só euro. Usted, eso foi o que dixo vostede en favor, campaña. non minta que está usted facendo unha intervención Non estou aquí mentindo. torticera, además sabe que torticera completamente está facendo usted unha intervención torticera con un tema que vai beneficiar moito aos veciños de Sanxenxo, pero que desgraciadamente, porque é así, xa sei que fai usted o gesto, porque ustedes son dos que cando van comprar unha finca con cartos públicos dicen ao paisano, compra o Concello, para que a finca se vale 1.000, vale 4.000, entende? Porque os cartos do Concello parece que non son de nadie, é moi fácil pagar con cartos de todos. Pero eu non, vale? E non me vai enseñar usted a min a negociar. Outra xente ao mellor sí, pero ustedes non. Vostede dixo aquí que vostede non negociaba con ninguén. Eu non negocio con ninguén como ustedes. Vostede dixo aquí en pleno que vostede non negociaba con ninguén. Por favor, que o máis patrimonio comprou para este ayuntamiento foi este señor que lles fala en 2 etapas, vale? Non hai nadie, nunca, ningún alcalde de Sanxenxo comprou tanto patrimonio para este concello, pero é igual, vale? Por favor. Quere dicir usted algo máis xa para rematar? Moitas gracias, señor Otero. Pero vamos, hombre, sempre mentindo descaradamente. Ben, nos agradecemos ese recoñecemento que acaba de facer a señora Deza de que se vai a manter como só dotacional. Agradecemos ese reconocemento. Ahora ben, usted dice que non ten por que demostrarlo, pero por transparencia hacia os veciños e veciñas de Sanxenxo podían dicir que proxecto teñen, nada máis que eso, nada máis que lle pedimos eso. Senón o Partido Socialista tamén podía pedirlle Moitas gracias. aí unha residencia, podíamos pedirlle que fixera, digamos, un auditorio. Por favor, se non lle dá pa máis, usted non lle dá pa máis a súa etapa, pois terminen a intervención que dou paso a portavoz do goberno que ten que explicar para antes da votación, pero por favor se están dicindo, ustedes o que teñen que facer é traballar un pouco máis de cara ao Concello para depois vir aquí a traer propostas importantes por veciños, senón, porque están dicindo cousas que non teñen sentido. Eu creo que a persona que nos están vendo pola tele estarán as mans á cabeza. Bueno, quere dicir algo máis ou non, señor Otero? Moitas gracias. Pois, señora Deza, ten usted a palabra. A intervención do alcalde non tal, pero, bueno, eu quero aclarar unha cousa. Artículo 42.5 da Lei do Solo de Galicia. O Concello, en pleno, por maioría absoluta e sen necesidade de seguir o procedemento de modificación do plan, poderá acordar o cambio de uso dos terreos reservados para equipamentos ou dotacións públicas por outro uso dotacional público distinto, sempre que se manteña a titularidade pública ou se destine a incrementar as zonas verdes e os espacios libres públicos. En todo caso, deberá garantirse o cumprimento dos estándares recollidos nos números 1 e 2 do artículo 42. Para os efectos de disposto neste número, entenderase que teñen tamén a condición de equipamentos ou dotacións públicas os que sexan de titularidade pública, aínda que non figuren no planeamento urbanístico con tal condición. Vostede me dirá, señor Leiro, donde pon no artículo 42.5 que ten que determinarse para que uso e de equipamento exactamente ten que poñerse ou que tamén, o que dixo, que ten que demostrarse que ese uso non pode facerse noutro lado. No artigo non dice absolutamente nada deso, en absoluto. Co cual está dicindo algo que non é certo. Esta é a literalidade do artigo que está, ademais, estou lendo literalmente da resolución, da proposta, perdón, deste pleno da alcaldía. E despois volve a insistir no dos 3 millóns. Xa o dixo o alcalde. Mire, o acordo sería se os 3 millóns zanjaran o asunto. Pero que eles non querían zanjar o asunto con 3 millóns. Eles querían recibir 3 millóns naquele momento e seguir litigando. Sí, é así, porque eu estaba na reunión. Eu estaba na reunión, escoitei como esa xente dixo, e ese abogado dixo que eles iban a seguir litigando, que non iban a quedar conformes cos 3 millóns.
E, de feito, ese acordo nunca se suscribiu por escrito, nin coa anterior corporación, nin coa corporación que nese momento estaba a falar. E volvo a insistir, equipamento público. Decía agora o voceiro do Partido Socialista, bueno, podemos pedir unha residencia. É que para iso hai que transformalo en equipamento. É que se non se transforma en equipamento, non podemos facer un equipamento, sería unha zona verde. Eu sigo insistindo, un equipamento público que redonde no beneficio de todos os veciños e veciñas, e que non sei que problema lle ven vostedes a transformar esa zona verde, que é unha zona verde totalmente residual, totalmente sombría, totalmente arrinconada, en transformala nun equipamento que de verdad vai a redundar no interese de todos os veciños e veciñas. E xa o dixen anteriormente, para o uso que sea, para o uso de xóvenes, para o uso de maiores, que no seu momento podería ser incluso unha residencia, ou podería ser un equipamento deportivo, ou calquera outro tipo de equipamento que permita a lei. Entonces, non entendo esa manía de enrocar o asunto de que vostedes digan no, é que van a, como fan o que vostedes queren, van a transformar en o que vostedes queiran. Pois non, é que é unha cuestión, aparte xa dice o artigo, sempre e cando se manteña o uso público. Un uso público distinto, pero sempre que se manteña o uso público. Nada máis. Moitas gracias, señora Deza. Entón, antes de pasar á votación, eu quero, porque agora vai se producir outro pleno, e quero darlle especialmente as gracias á señora Deza por este punto que acabamos de debatir e que vamos a votar agora, porque gracias a ela conseguimos unha cousa importantísima que se verá no futuro. E recalcámoslo antes, ainda cando estivemos falando do pleno. O importante é que o que se vai a facer sea público, ou sea, en beneficio tal. Entón, non sei que ustedes, ou sea, se eu digo, vamos a facer unha guardería, entón están a favor. Vamos a facer un centro día, tamén están a favor. Vamos a facer unha residencia para maiores, tamén están a favor, verdad? Pois iso é público, verdad? Pois algunha desas ou algunha outra cousa máis que tamén é pública, que non me ven agora a mente, vai se facer aí, é o que vamos a intentar, pero que non podemos dicir, vamos a facer unha residencia, porque resulta que ao mellor a Consellería de Servicios Sociales da Xunta, pois agora non quere facer unha residencia, pero ao mellor queren facer unha guardería ou outra cousa. É o que vou dicir xa indicado, pois non dicimos eso, dicimos que o que nos dixeron é, oiga, cambien ustedes o tema que poden facelo, María mirou un tema moi ben mirado e hai que facelo nestes momentos. Me explico? E se tuveran un pouco máis de cabeza do tal, xa terían que pensar por que se fai neste momento. No, pero que non é falta de respeto. Ustedes son unha señora nome, non que falta de respeto, que tiñan que sabelo. Ustedes saben cando se aproban os presupostos na Xunta de Galicia? E cando se aproban? Ah, non sabe, logo, pois ten obligación de sabelo. Entonces, habrá que tomar as medidas e as decisións antes de que a Xunta aprobe un presuposto, por se acaso non vai a ser. Non saben do que está, non saben porque non o traballan, Bueno, en calquer caso, señora Deza, en nombre, eu creo que non solamente en nombre do goberno que teño a honra de presidir de todos os compañeros, senón en nombre de todos os veciños de Sanxenxo, moitas gracias porque se verá en pouco tempo o magnífico resultado que vai a dar este punto que usted quixo traer ao pleno no día de hoxe. E, polo tanto, eu estou moi agradecido porque vai ser un tema importantísimo para o futuro de Sanxenxo. Pasamos á votación. Aí está. Queda aprobado con 10 votos a favor, 3 abstencións e 4 votos en contra. Moitas gracias e levantamos a sesión e como resulta que vamos